Dende hai un mes, a veciñanza de Vilagarcía xa goza da humanización da rúa Arzobispo Lago. A zona está agora habilitada para uso exclusivo dos peóns e modernizada con bancos, fontes e vexetación. A Deputación investiu neste proxecto máis de 700.000 euros a través do Plan Concellos, do Plan Ágora e dos fondos europeos. Para a presidenta, estas humanizacións converten a Vilagarcía nun referente. Hoxe Vilagarcía é unha referencia non só na provincia de Pontevedra, senón en toda Galicia, no Estado, como unha vila que ten feito un proxecto tan transformador, que dá tanta calidade de vida, tanta calidade urbana, xa mellorou sustancialmente a calidade urbana de Vilagarcía. A obra actuou sobre unha rúa de máis de 1.700 metros cadrados, adaptándoa para que toda a veciñanza poida gozar da zona con total liberdade. Amable para a xente, para a recuperación do espacio público, para os nosos veciños e veciñas, a xente que veña a visitar, para que os nosos maiores poidan disfrutar do espacio público, para que os nenos e nenas de Vilagarcía disfruten e xoguen como están xogando en zonas que antes eran de paso e agora son zonas de xogo de recreo para os nenos e nenas de Vilagarcía. O Concello tamén agarda que estas obras axuden a potenciar o comercio local. Unha reactivación do comercio local que é un dos nosos obxectivos prioritarios, e dixemos dende o principio, que tiñamos que ter posta a vista no noso comercio local. Pois ben, isto se consigue con actuacións como a Arzobispo Lago, que continúan. Comenzamos co Eixe Rei da Viña, despois foi Castelao, Plaza de Galicia, e agora con Arzobispo Lago e nun futuro Conde Vallellano remataremos este eixe principal da nosa cidade. Ambas administracións xa adiantaron que están en contacto para continuar desenvolvendo máis traballos, como a penalización da rúa Conde Vallellano, completando así a humanización do núcleo central da vila.